Pois eu son Paula San Martín, son de Bueu, pero veño de Santiago porque vivo en Santiago e me dedico sobre todo á investigación tanto en filosofía como en teatro, porque son creadora escénica tamén. Bueno, o meu proxecto ten o nome provisional, se chama, é Coro Priscilianista, é un ensaio filosófico, un pouco experimental, e nel fago unha relectura da figura de Prisciliano, conectándoa con correntes ecofeministas, cosmofeministas, que nos chegan de Latinoamérica, de África, de outras latitudes, onde se pon moito foco a nivel filosofía tamén e a nivel convivencia e comunidade no xiro afectivo, que é o xiro cara a un mesmo e cara ás persoas que comparten territorio contigo e tamén cara á natureza, digamos, entendendo que nós tamén somos natureza, vivimos parece que nunha etapa catastrófica a nivel de relacionarnos coa natureza, ter unha ollada crítica, autocrítica, pero amorosa, hacia como podemos ir articulando as nosas relacións, o noso traballo, o noso pensamento e a nosa vivencia, a nosa experiencia vital, digamos así. Bueno, este tipo de residencias son moi necesarias para que podan aflorar proxectos que o mellor sería imposible desenvolver nun contexto fora daqui. Tamén me parece moi bonito o espazo, o pazo, facer un uso dun pazo desta forma así máis comunitaria, máis artística. E iso tamén como que se traslada un pouco logo a comunidade que se vai formando, aínda que sea por pouco tempo, xa funcionamos casi como unha pequena familia, a nivel de ter tempo para traballar no teu propio proxecto e a nivel de relacionarte con outras persoas que están en procesos diferentes, pero que son interesantes e te poden ir hai unha coafectación aí, que me parece moi nutritiva e moi positiva para desenvolver o traballo, Como é unha creación individual, pero se nutre de todo, da contorna e das persoas coas que convivimos estes días. Bueno, eu seguía a páxina de cultura da Deputación da Coruña, eles publicaran a convocatoria. Eu levaba tempo investigando sobre Prisciliano en este contexto que expliquei antes e o que fixen foi, ler as bases, presentar o proxecto e o que se me pedía no prazo e nada máis.